Bueno, e a min tócame falar de algo que caracteriza fundamentalmente a regueifa, que é a retranca. E diredes vos, e que é a retranca? Pois a retranca é esa cualidade, esa habilidade que temos para falar con segundas intencións, sobre todo, en especial, para facer unha gracia sobre calquer tema, non? Digamos que sería o que todos coñecemos por ironía. Non dicimos as cousas directamente, sempre lle damos unha volta para acabar facendo unha gracia. Por exemplo, se me poño a pensar unha, podería dicir: onte fun mercar o móvil e non sei cal foi o sitio, non lle dura a batería, debe ser que é de litio. Se mercaches ti un móvil, xa che dou eu o remedio, merca unha batería que sea de litio e medio. Non vos parece que sería un pouco gracioso? Pois aí vai a retranca.